Hoxe presentamos en Ourense o plan da Cinza a Vida, toda unha serie de propostas que desde o BNG lanzamos para que esta vaga de incendios, esta catástrofe ambiental, social e económica sexa un punto de inflexión. Cremos que outro rural é posible e cremos que outro modelo forestal é necesario. Por iso, hoxe lanzamos toda unha serie de iniciativas que queren poñer en marcha ese monte multifuncional e que queren apostar por protexer as persoas mellor ante os incendios, porque cremos que Galiza merece máis que unha resposta de publicidade e propaganda, merece máis que o uso carroñeiro e partidista que intentou facer o Partido Popular no medio destos incendios, merece moito máis que palabras ocas e baleiras dun goberno que non foi capaz de protexernos e que leva 16 anos traballando en dirección contraria. É un proxecto que nace do amor á nosa terra e da convicción de que outro monte e outro rural é posible. Trátase dunha iniciativa que o que pretende é que teñamos un gran acordo de país e que aposte de verdade por un medio rural vivo, productivo e que nos protexa fronte aos lumes.